Bueno, Rubén, Óscar Martínez, de Radio Marca, directo. Che, unha semana máis importante, quizás, que as demais. Bueno, según vai avanzando a temporada, chegando ao final, donde donde nos xogamos, bueno, estar fora do descenso ou non, evidentemente, cando vai pasando a Liga, chegan as últimas xornadas, todo é máis decisivo. Gañou o Levante, segue habendo vida. Sí, por supuesto que sigue habiendo vida, sigue habiendo esperanza, así lo afrontamos. Ainda quedan moitos partidos, no podemos baixar los brazos. Esto pasa por no perder la esperanza y seguir trabajando pase o que pase hasta el final. Pepe Torrente, Cadena Cope y Diario Marca. Pero no sé si el nivel de confianza en salir de esta situación ha bajado un poco después de ver que ahora la permanencia se ha colocado a 5 puntos, porque antes de esta jornada estaba la situación a solo un partido, ahora a más de uno. Yo no sé si vuestro nivel de confianza sigue en el mismo punto o sois más pesimistas que el pasado viernes. Evidentemente complícase máis a cousa porque son máis puntos, pero evidentemente temos que ganar tamén os nosos partidos e sumar de 3 en 3, porque senón non vale de nada, porque os outros ao final tamén van a ganar partidos, como pasou este fin de semana co Levante. Pero a nosa confianza sigue ben, sigue intacta. Como te digo, hai que ganar xa, empezando por este fin de semana, porque se non ganamos este fin de semana, non, evidentemente non podemos saltar a salir de aí abaixo. Para ti, lo de sábado es una final. Evidentemente, un partido muy, muy, muy importante. Quizá después, nunca, esto es fútbol, nunca sabes lo que va a pasar, pero muchas opciones de salvación pasan por este partido. ¿Qué tal, Rubén? Dani Méndez, Bein Sports. No lo quieres calificar de final, pero bueno, es un duelo fraticida totalmente. Un equipo a 4 puntos de la salvación, otro a 5. Sí, como dixen o teu compañeiro, cando se van acercando finales sempre son partidos máis decisivos, máis trascendentales. Unha final non é, porque despois habría máis partidos, pero evidentemente hasta ahora pois o máis importante, ademais o inmediato, ademais cun rival directo que nos estamos xogando. Final, como te digo, para mí non sería, porque quedarían partidos, pero vamos, con moita claridade, o partido máis importante hasta ahora. Como estás vendo a la Unión Deportiva Las Palmas desde a chegada de Gémez? Bueno, con altibaixos un pouco, creo que tuve unha melloría desde a chegada de Paco. Evidentemente están nunha situación parecida a nosa, que pasalles de todo tamén, complicada, pero creo que desde a chegada de Paco que melloraron bastante. En el último partido de Las Palmas, un jugador suyo, Gálvez, fue expulsado en los últimos minutos de partido por un penalti. No sé si viste la acción, porque parece que la Unión Deportiva quiere recurrir esa tarjeta roja y podría venir Gálvez aquí a Riazor. Bueno, eso son asuntos deles. Sí que bien acción, pero no sé, ellos no son árbitro nin pertenezo ao comité. Se ven, pois mellor para eles, se non, pois igual terán outro xogador da mesma calidade. Eu conozo a Gálvez, é un profesional, un pedazo de xogador, pero a nós non nos interesan as individualidades, porque se non vai estar Gálvez vai estar outro de iguales características ou parecidas, así que non nos influye demasiado. ¿Escuchaste las palabras de Paco Gémez al término de este partido entre Las Palmas y el Villarreal? No, la verdad que no. Vale. Comentaron algo, pero no escuché. Sí, a veces. Hola, Rubén, Celte Arregueiro, Deporte. Hoy te quería preguntar por lo feito de que este año, especialmente, con este baile de porteiros que hubo una portería y demás, que xogaches tú, xogó Titón, xogó Cobal, xogó Costa, el Pantilimón. Como vivir esa situación? Porque supoño que non será doado, que parece que sempre o foco está en vos. Non sei se a nivel de confianza é complicado xogar así cada fin de semana. Esta pregunta é a mesma de todas as ruedas de prensa, a mesma de sempre. Xa digan desde principio, desde que se falaba que ficharon un porteiro, desde que cambiaban, aquí é importante o equipo. Se xoga un, evidentemente, sempre quere xogar, é profesional. Se non fores competitivo non podrías chegar a primeira división.
se xoga un xogo ou outro, importante é o equipo, o entrenador que decide quen xoga, quen non. Nada que decir ao respecto. Pero é para ti personalmente máis complicado que haxas... É igual, é igual. O sea, que se xogaras todos os partidos, a túa confianza sería a mesma que non haber. A confianza vai cada equipo. Se gana o equipo, todos estamos máis contentos. Se perdemos, sempre, queiras que non, somos humanos, sempre pensamos se poderíamos facer algo máis. Pero, como xo repito, igual. Más? Listo? Muy bien. Gracias.